Viva Cabreiros, eh? Bueno, boas tardes. Imos arrancando este acto da tarde. A ver se somos todo puntuais que debemos, porque despois creo que ás 6 ou así, os que temos xa certa idade, este é o noso sitio para baile. Entón, deixámonos aquí un pouco de tempo, pero sin pasarse. Bueno, a min encargoume aquí Sofía que vos des a benvida, mellor que fixera alguén de Lugo, pero eu xa me sinto como na casa, porque Lugo ven sendo algo así, podíamos chamarlle a cidade da esperanza deste país, porque deixei o coche lá como a 3 kilómetros e preguntei unhas 10 veces por onde quedaba este centro e reídevos, pero as 10 veces me responderon en galego e cunha amabilidade que xa non se estila por aí adiante. Entonces, a estas alturas, xa podo case dar a benvida como se fora de Lugo. Benvida para este acto de nomeamento de socio de honra de Suso Rodríguez. Diredes vos, que faz tú aí? Pois eu tamén teño a honra de ser socio de honra. Cando me nomearon, decía, bueno, alguén me dicía, oi, estás enfermo? Non noto nada. Entón, a ver se te queren quitar do medio, porque para deixarte sin voto e tal, socio de honra. Pois tampouco. Danme honras como esta. Agora que na miña profesión da universidade hai moitas cousas que tiñan moito mérito e siguen o tendo emocional, pero non o teñen xa académico, como é publicar en galego, por exemplo, ou dar clases en galego, ou un tempo que daba mérito, e hoxe non o dá, casi o resto. Pero, de vez en cando, nos dicen, entón, eu que méritos presento?
Pois, señora presidenta, saínte, señora presidenta entrante, facedes un certificado de que son socio de honra, decides que hoxe aquí fixen un discurso maravilloso, que non foi verdad, pero decídelo, e por iso a universidade por xa me dá algúns puntos que me retiran agora por publicar libros e por publicar en galego. Teño que estar evidentemente extremadamente agradecido a todo e, desde logo, este discurso que fixei Marilo sobre mí tremendamente exagerado, e dicirle que non ten que pasar, porque eu creo que para eses días e esas noites nas que ten debilidades, problemas, tristezas e tal, isto ben xenial. Ainda que non teña que creerlo, pero ben xenial. De verdad, moitísimas gracias. En primeiro lugar, boas tardes tamén a todos e a todas que estades aquí, é dicir, unha tarde dun sábado, que ben que se estaría en moitos outros sitios realmente de lujo. E quería comezar as miñas primeiras verbas, pois, dando realmente un forte abrazo a todos e a todas por este día, e xa por estes 2 meses dende que Sofía foi en decembro a Cabreiros a comunicarme este nomeamento. Hoxe encontrome, sobre todo, no medio de amigos e de amigas que lle fan a vida, sobre todo, máis agradable e que lle axudan a continuar traballando e construíndose como persoa e como profesional. Coa fortuna, ademais, de ter o acompañamento de dúas extraordinarias socias de honra e un magnífico socio de honra. Isto, sen lugar a dúbidas, non pasa todos os días. Quería tamén, inicialmente, felicitar ao colexio polos seus 14 anos de vida, tan intensa e profesional. Son 14 anos de cimentar, de solidificar, de escoitar, de facer querer a xente nas posibilidades da educación social, de buscar buratos de interés, de axudar a facer país con mayúscula. É increíble onde se chegou, onde chegastes en 14 anos. E eses 14 anos fan que, chegados a este punto, todo o que facedes sexa tremendamente meritorio e serio. Sempre vin en vos un claro exemplo de creatividade, de inteligencia, de potencia e de bo facer. Felicitar, evidentemente, o traballo de toda a anterior xunta directiva e tamén felicitar a nova, en especial a súa presidenta e a todo o seu equipo de traballo. Seguramente seguiremos aí. Eu teño que dicir que é todo un detalle e é moito de agradecer que este acto sexa en Lugo e neste centro, porque xa se mencionou, Mariló sabía moi ben deste asunto, xa o mencionou evidentemente, Cabreiros é de Lugo, Friol é de Lugo, estudiei magisterio en Lugo, son o único no mundo, é que se falou deste tema da internacionalización, pero son o único no mundo nestes momentos que teño o email susedelugo@gmail.com. E tamén son o único do mundo que teño registrado susecabreiros@gmail.com. Iso que quede claro. E teño que dicir que o camiño de Cabreiros a Lugo era xa un auténtico proceso de aprendizaxe no social.
agardar e viaxar no autobús, nalgúns casos autostoi descubrir con quen viñas. Isto tamén é de educación social. Por certo, que Maruxa Mallo, seguramente dende Viveiro, tamén pasou por Cabreiros para vir a Lugo. A vida social en Lugo, que contar? Pero confeso que os 3 anos na residencia Eijo Garay, na que estudiando magisterio convivía, estudiaba na mesma sala de estudio con veterinarios, con enxeñeiros, agrónomos, empresarios, entre outras profesións, marcoume moito nesa idea de ver a educación en clave global, sin lugar a dúbidas, non? Naqueles anos, como xa comentou a profesora Mariló, non? Fixen efectivamente en Lugo o primeiro curso de apicultura benigno Ledo, que logo deu pé efectivamente a que me ilusionara a colaboración do libro A apicultura na escola, non? Na que hai que dicir que efectivamente había un intento de componente da educación social. O querer, era unha das miñas pretensións que tiña, poñer a apicultura ao servicio da escola e sobre todo da comunidade, non? E aquí en Lugo, aquí efectivamente bautizárame como director da Revista Galega de Educación na presentación do número 34 no ano 2005. Xa había por entón unha sección que diriximos destinar cun artigo titulado Os educadores sociais na elaboración de recursos educativos para persoas maiores, como efectivamente se mencionou que elaborara con el Pico. E en Lugo, evidentemente, tamén coñecín a Monse, en Magisterio, que fixo unha das primeiras tesis sobre valores na educación social. Algo se me pegou desto, seguro. Moitísimo, non? E a Lugo, evidentemente, tamén se viña ao hospital. E aí dei algunhas voltas a necesidade de traballar o humor no hospital e a necesidade de elaborar materiais para a pedagogía hospitalaria. A miña visión, sin lugar a dúbidas, da educación social interpreteina moito dende Lugo. E en Lugo, xunto co Colexio de Educación Social, no ano 90, que foi no 2008, e pilotados pola FADO, tivo lugar o Encontro Nacional o Alzheimer e outras demencias en Galicia. A organización daquele encontro con Alberto, moitísimas felicidades en novo Alberto, e con Carmen e todo o grupo de traballo de AFADO foron unhas auténticas sesións de educación social. Ainda lembro como se fora agora mesmo o día no que nos reunimos no Gran Hotel con médicos, psiquiatras, farmacéuticos, enfermeiros e outros profesionais para dicirles ás diferentes profesións que queríamos falar do Alzheimer e da educación social e de materiais e recursos didácticos para traballar co Alzheimer. E puedo que nos quereron e nos fixeron ben caso, dicirlo así, non? E hai que dicir tamén que aquí en Lugo xa os castrexos e os romanos sabían que aquí en Lugo era un bon lugar para o encontro social. Teño que dicir que entendo este xenerosísimo recoñecemento sin lugar a dúbidas como un premio ao colectivo e ás institucións da que formei parte, porque, aínda que sexa difícil crelo, pouco ou nada se pode facer neste mundo só. Nacer dificilmente se nace só. Andar non se anda só. Ensinar e aprender non se fai só. Traballar non se traballa só. E ser educadora do todo social non se fai só. E, polo tanto, cando estou falando deste recoñecemento, gustaríame e sublinhar isto que se recoñecera como unha fala en nome de moitos e de moitas, aínda que eso teña, efectivamente, un certo atrevemento pola miña parte. Pero tamén teño que dicir que tampouco podo eludir a responsabilidade persoal e social, e teño que dicir que recolle este generosísimo recoñecemento cun enorme cariño e comentar tamén que me agrada enormemente dicir que son o novo socio de honra do Colexio de Educadores e Educadores Sociais de Galicia.